8:11 da tarde, atención señoras e señores, porque recibimos unhas imaxes na Hora Galega que nos deixan absolutamente estupefactos. Mirade, pasou este venres e pasou aí en Castrelo, en Cambados. Estades vendo ben esta imaxe, aí tedes esta señora, unha muller de 81 anos, que é veciña de Castrelo. Fixadevos ben porque esa muller está tan tranquila, apoiada nunha especie de vara ou caxato, mirando como está ardendo literalmente 68 rolos de erva seca. E polo que parecen estas imaxes, non se asusta nin o máis mínimo. Bueno, atención porque falamos dunha aldea veciñal impresionante. O dono deste rolos chamase Alberto. Alberto dinos que hai cousa de 5 anos, de xeito verbal, de palabra, díxolle esta muller que a dona da finca se podía meter aí os seus rolos e os seus cabalos e a cambio limpaba a finca e mantiñalla perfectamente. A muller díxolle que sí, e Alberto meteu aquí os seus rolos e tamén os seus cabalos. Pero dinos Alberto que hai cousa de 3 meses esta muller de 81 anos díxolle que quería que sacara todo inmediatamente da súa finca. Alberto obviamente sacou os seus cabalos, pero díxolle que sacar 68 rolos é bastante complicado, a máis que ela non estaba cumplindo o seu trato, así que debería ser ela quen pagase os portes de mover todos estes rolos. A señora díxolle que tuvera moito cuidado porque podía acabar ardendo algo. E ollo, moito ollo, porque esta muller dinos que pediu permiso para facer unha queima. E efectivamente aquí hai fogueiras ao redor destes rolos. É que se escapou o lume e acabaron ardendo os 68 rolos. Falamos de perdas impresionantes, Rocío, porque obviamente xa facer os rolos de erva seca caro con toda a maquinaria, poñer a erva e todo o demais, pero é que falamos de que estamos ao redor dos 3.500 ou 4.000 euros de perdas, que é moito dicir para Alberto. Son moitos cartos, dende logo que sí, e para falar máis en profundidade sobre o que está pasando aí, en Cambados, queremos saudar o dono deses rolos, Alberto. Alberto, boas tardes. Moi buenas tardes. Bueno, Alberto, esta muller que a que ti fixeches un trato, declarou que a queima deses rolos non foi intencionada, pero ben é certo que a ti, cando che dixo que sacaras as túas pertenzas da súa finca, incluídos os rolos, e ti lle puxeches pegas, ela ameazou con que se non os sacabas, xos iba a queimar, non? Sí, tal cual. E agora, Alberto, ti estás convencido de que isto non foi algo casual? Hombre, o que está claro é que se plantas a 50 centímetros ou un metro de distancia dun plástico cargado de che de palla, pois o máis normal é que vai a arder. Isto máis claro que nada. Está claro. Alberto, queremos saber un poquinho, se nos podes contar, por favor, a túa versión, por suposto que sí, de que pasou aí exactamente, porque é verdade que falamos dun trato de que ti lle coidabas a finca, que non había problema, que a tiña un pouco con silveiras e demais, con maleza, se non me equivoco, e a cambio metillas os teus cabalos, os teus rolos e demais. Que pasa? Hai 3 meses, máis ou menos, para que esta muller, segundo nos contas, che dixera quero que saques inmediatamente todo da miña finca. Que pasou para este cambio de contrato, digamos, verbal? Pois non o sei, porque aparte desa finca lle limpei algunha máis e nunca lle cobrei nada, debrucelle un montes, debrucelle unhas fincas, treselle para poñer patatas e todo en nada, nunca lle cobrei nada, polo favor que me fixo de deixar unha finca, tal tumba, e da noite para mañán, pois, se trastou así desa maneira, e bueno, pois amenazoume que se nos quitaba que os queimaba, para que tan. E dixenlle, bueno, pois por as malas tamén son eu malo, non? Pero Alberto, non pasou nada entre vós, ni nada disto, non? Para nada. Eu ofreceinlle, non había nada, ofreceinlle para poñer patatas, ou todo máis, sin problema ningún. Incluso teño meu tractor desmontado, pediñe un favor, fixenlle os dois traballos, sin problema ningún. E da noite para mañán, pois, empezou así a vir a casa de miña nai aquí, a la silla e tal, dixéndome que sacara todo aí, que se dixenlle que se me pagaba os portes, que sin ningún problema. Eu non iba a pagar os gastos, ela deixou de meter aí os rolos, que iba a pagar os gastos 2 veces. Alberto, ti enteraste de que se están queimando esos rolos, que son teus, esos 68 rolos, e supoño que neses intres, pois das aviso á Garda Civil, non? Bueno, a min eu estaba traballando, salía do traballo e chamaronme por teléfono dous amigos que estaban queimando ao lado do mimo dos rolos e que posiblemente chegara aos rolos. Eu, cando cheguei aquí, aparquei o camión e bueno, fui andando hacia ali e xa vin que estaba ardendo, xa estaba cando pasín por aí ainda non ardían, pero despois empezou a arder os rolos, foi cando cheguei a Guardia Civil e bomberos, claro está. Alberto, sen dúbida ti xa puxeche a denuncia, serán as autoridades que teñen que investigar. Nós o que vemos aquí esas imaxes é que é verdade que hai unha veciña de 81 anos mirando tranquilamente pois como arden eses rolos. E a pregunta é directa, Alberto, algunha vez ti ou calquera outro veciño tivo problemas antes con esta muller ou é a primeira vez que pasa algo así con ela? Mira, que hai un veciño que lle parece ser que lle envenenou os dous cans. Ui. Hai outro monte que ardeu aquí non hai moito, foi ela, supuestamente, que tuvo que parar unha multa, pois xa van 2 casos así que se sepan fijo que foi ela,
supuestamente hai 2 casos, o sea que... Veciños diferentes, entendo, Alberto, veciños diferentes. A mañán aquí a mañán houve varios veciños cando gravamos e tal, ningún deles quixo sair na cámara por medo a represalia, sabes? É que... Claro, Alberto, falas de medo a represalias de quen? Da propia muller? Sí, claro. Claro, porque estamos falando de algo gravísimo, de veciñanza que lle ten medo a esta señora. Claro. De que lle faga calquer cousa. Claro. Ten familia, Claro, Alberto, esta ten muller? igual. Ten algún Sí, fillo, ten algo? Sí. Ten Sí. fillos. Pois Alberto, sen dúbida, agora quedamos en tempo, pero sen dúbida temos que estar moi atentos porque son imaxes impactantes, é algo moi grave, 68 rolos queimados para os teus animais, basicamente, con as grandes O perdas problema é que ven o inverno encima, Claro. e teño 3 cabalos e a ver que llevo de comer. Efectivamente. Pois Alberto, moitas grazas por estar hoxe connosco aquí, de verdade, quedamos moi atentos porque queremos saber un chisquiño máis que pasa aquí. Moitas grazas.